E hoxe van nos permitir, aínda que os venres parece que hai que tratar temas todo de divertirse, pero hai que ir mirando a vidiña e hai que ir formándose, e se temos ocasión de formarnos para integrarnos mellor no mercado laboral, que eso é base para logo poder traballar e ter unha vida mellor, pois mellor que mellor. En Culleredo hai un área de formación e emprego con un centro municipal de formación e emprego, o Pablo Picasso, que está no Burgo e que leva moitos anos axudando e asesorando as persoas que necesitan traballar e que necesitan formación para dar eses pasos imprescindibles e que nos permiten pois mellorar a nosa calidade de vida. Lles contábamos estes días que o vindeiro luns, o día 16, remata o plazo para presentarse ás probas de avaliación en competencias clave que permiten acceder ás formacións dos certificados de nivel 2 e 3 de cualificación profesional. Para falarnos e explicarnos un poquinho a quen non saiba de que vai todo isto, temos a unha persoa que traballa precisamente no área de formación e emprego, é técnica de formación e emprego e ademais é a coordinadora das actividades de formación no Centro Municipal de O Burgo. Carmen Arraña, lle damos a benvida. Que tal, Carmen? Moi bons días. Bo día, Fran, bo día. Gracias por atender a chamada de Radio Culleredo, como sempre. Gracias a vos por darnos a oportunidade tamén de dirixirnos aos usuarios, á xente, para que poida conocer un pouco todo o que facemos aquí. Gracias. Carmen, en primeiro lugar, para a xente que o mellor está despistada e que nos escoita estes días, vale, o luns, incluído, remata o plazo para presentarse ás probas de avaliación en competencias clave. E como diría outro, e isto que é? Bueno, para decirlo de unha forma o máis sincera posible para que se poida entender, isto sería para aquelas persoas, para acceder aos certificados profesionais, fan falta uns requisitos de estudios. Os certificados profesionais, para explicar de unha forma moi sincera, basicamente teñen tres niveles: certificados de nivel 1, certificados de nivel 2 e certificados de nivel 3. Nos certificados de nivel 1 non se exixe ningún tipo de nivel de estudios, pero nos certificados de nivel 2 exíxese a ESO ou equivalente, e nos certificados de nivel 3 o bachiller ou equivalente. Por diversas circunstancias, ao mellor a xente non posúe esos niveles de estudios, ou ben porque non nos rematou, porque non nos puido estudiar, ou ben porque non nos ten homologados, xente que ven de fora, aínda non tivo tempo de ter os homologados, ou non ten oportunidade de ter os homologados. Entón, sacanse estas probas en competencias clave, de nivel 2 e 3, que basicamente son tres materias: lingua española, lingua galega e matemáticas. Hai unha cuarta que é inglés, pero que só existen algúns certificados. E de tal maneira que se te presentas a estas probas e aprobas esas tres materias, poderías acceder aos certificados de nivel 2 e aos certificados de nivel 3. Non vas obter nin a ESO, por suposto, nin o bachiller, pero vas obter o necesario para poder facer esos certificados que che existen ese nivel de estudios. Co cal, evidentemente, facilita o acceso a esa formación a moita xente. E neste momento o que se está convocando son as probas libres, porque tamén hai opción de sacar as competencias clave asistindo a cursos específicos presenciais. Pero, o caso do que estamos falando ahora son as probas libres, que, según o que podemos ver na convocatoria da Xunta, se teñen previsto realizar en maio, na segunda parte do mes de maio, e bueno, que a verdade é unha oportunidade moi importante para a xente que o mellor pois ten que compaginar tamén traballo ou por circunstancias de conciliación non pode asistir ao curso presencial. E por lo que acabas de comentar, para que quede moi clariño, decías, hai dúas vías, estas probas libres que se convocan agora e que son as que nos podemos inscribir, e logo habería tamén, aínda que aquí non se fan, por exemplo, en Culleredo, en este momento alo menos, cursos, ese tipo de cursos sí que nos daría pé a poder obter as competencias? Tamén, sí, os cursos, esas son cursos específicos, por exemplo, pois teñen unha serie de horas, hai o curso de competencia clave nivel 2 de lingua española, nivel 2 de lingua galega, nivel 2 de matemáticas e o nivel 3 correspondente tamén. O que pasa é que hai moita xente, xa che digo, porque ou ben está traballando, ou ben por temas de conciliación, porque non dispón de tempo, pois non pode asistir a esos cursos presenciais, e existe esta outra vía que son as probas libres, que nos aquí en Culleredo que intentamos facer todos os anos é dar un curso de apoio á preparación desas probas libres, un curso de 40 horas, suelen ser dos cursos de 40 horas, evidentemente en 40 horas
non podemos decir que se vai a preparar lingua galega, lingua española e matemáticas. O que vamos dar nesas 40 horas, por se chamamos cursos de apoio, son estrategias, son pautas e un guión para un guión e uns coñecementos e uns contidos para que a xente poida traballalos e dedicarlle, se non pode ser de outra maneira, na súa casa, con un poquinho de esforzo durante, pues, ao mellor un mes e pico, para que se poida presentar esas probas. A verdade é que hasta ahora, e levamos a varios anos, os resultados son moi bons nestas probas libres. É verdade que tamén sempre contamos, tuvemos a suerte de contar con profesionais, con profesores, que empatizaban moi ben co alumnado, que entendían moi ben as súas circunstancias e que traballaban moi ben os contidos para que se poidesen en 40 horas sacar estas probas, aprobalas. Esta mensaxe que estás a dar, evidentemente, se pode, necesita de un esforzo, pero que as persoas, imagino, o perfil das persoas que solicitan este tipo de cursos tamén son persoas que se acuden a vos e se meten en este fregado, se me permite esa expresión así coloquial, é porque están comprometidas, non? Moi comprometidas. Para mí un colectivo dos cursos que eu vexo aquí do máis comprometido, porque suele ser xente que o mellor está traballando e non pode vir ao mellor todos os días e entonces nos piden igual o guión, os contidos. Suele ser xente estranxeira que o mellor se comparten o mesmo, a lingua española, pois o que máis difícil poden ter para eles, segundo o tempo que levan aquí a lingua galega, suelen ser estranxeiros que non comparten a lingua española, co cal tamén é un añadido máis de dificultade. Sin embargo, son xente con moitísimo interés e neste tempo eu vin casos que digo, pero como pode ser que pode aprobar un exame de lingua galega, porque o mellor para eles o máis difícil, tal vez. E logo suele haber un colectivo que leva mellor 30 anos sin tocar un libro, ainda sendo xente que sacou o graduado escolar antigo, pero que leva 30 anos, que non... E, sin embargo, aproban unhas matemáticas, teñen que volver a recoller un libro. A verdade é que son admirables. Para mí é un colectivo admirable, porque suele ser xente moi interesada que ven aquí e que logo ten que ir a un examen por libre, que non examinamos nós. E para mí sí, é un colectivo moi admirable, a verdade. E, Carmen, como hai que facer? Decía eu ao principio, comenzamos a entrevista falando de que o LUNS, entendo que incluído, aínda o LUNS se poderá facer esa inscripción nas probas de avaliación, pero remata o LUNS o plazo. Que hai que facer ou como temos que proceso debemos seguir? A onde debemos acudir? Na convocatoria dinos que as solicitudes debense presentar preferiblemente por vía electrónica a través dun formulario que está normalizado, disponible na sede electrónica da Xunta de Galicia, que é sede.xunta.gal, sede.xunta.gal. E opcionalmente tamén pódese presentar de xeito presencial nos registros establecidos na normativa reguladora de calquera procedimento administrativo común. No noso caso aquí hai moita xente que non se manexa moi ben por sede electrónica, entón o que facemos nos aquí é facilitarlles o impreso en papel e lles indicamos como cumprimentalo e logo lles indicamos onde poden entregalo no registro. É a fórmula tal vez máis utilizada entre a xente que non se manexa con facilidade nas sedes electrónicas. Bueno, isto sería para inscribirse nas probas. E logo, como decías, aquí en Culleredo o que se vai facer tamén ese curso de apoio, non o curso para obter, nese caso, as competencias claves, sino o curso de apoio para axudar. Eu decía así antes de empezar a entrevista, a título un poquinho de broma e coloquial, como as pasantías para axudar a presentarse os exames, non unha cousa así. Eses cursos, para cando se vai a abrir a inscripción? Pois mira, se as probas son en maio, nós o que intentamos é que o curso quede o máis próximo posible ás probas, porque ao ser 40 horas queremos sacarles o maior proveito posible, entonces canto máis cercanía teñan aos exames, mellor para eles. Entonces estamos facendo ahora un procedimento que o empezarán a finales de abril ou principios de maio esos cursos. Polo tanto, a convocatoria posiblemente salga marzo-abril. Estamos diseñando ahora o procedimento e por iso aproveito aquí para que, se temos outra oportunidade con vos, en canto teñamos todo procedimentado, falar con vos para, evidentemente, volverlo a divulgar. Non só divulgamos sempre a través de páginas web, redes, pero tamén, nos gustaría contar con vos.
Bueno, eso por descontado, porque nós, como digo eu sempre, canto máis chollo nos dedes, mellor. É que a nosa razón de ser poder informar de todo o que suceda. E esta, ademais, é unha información moi necesaria. Despois de que as persoas se presenten a estas probas, tendo en conta que consigan, por exemplo, as competencias clave, falabas antes dun alto nivel, dun alta porcentaxe de persoas que teñen éxito, non? Logo que pasa? É dicir, poden acceder a moitas oportunidades para mellorar a súa cualificación profesional, non? Pois a verdade é que sí, porque poden acceder aos chamados certificados profesionais que desde fai uns anos xa forman parte da formación profesional. Os certificados profesionais, por decirlo tamén, como sempre, unha forma sincera, son o grado C da formación profesional actual en España, porque ha habido un novo regulamento, unha nova reordenación da formación profesional no ano 2023 e desde ese ano xa os certificados profesionais forman parte da FP. Claro, as posibilidades de... Sí, no, decía que uns certificados que evidentemente este tipo de formacións, Carmen, entendo que son moi orientadas ás necesidades específicas do mercado laboral, non? Sí, enténdese que sí, porque estos cursos salen despois de facer un traballo dentro do Observatorio de Cualificacións e de estudiar as necesidades de demanda que hai na nosa comunidade e no resto do territorio e se supón que efectivamente estes cursos se adecuan ás demandas laborais. Suelen ser, ademais, cursos, por chamarlles cursos que son, insisto, son certificados, moi teórico, moi prácticos, o sea, son teórico-prácticos, pero con unha alta porcentaxe de practicidade e, de feito, teñen tamén formación en empresa, o que antes se conocía como prácticas en empresa, que agora se lle chama formación en empresa, que é moi importante para os alumnos que poidan ver a realidade dos coñecementos que adquiriron no curso e poñelos en práctica. Estamos a falar con Carmen Arraña, que é coordinadora de formación, traballa no Centro de Formación e Emprego Pablo Picasso, no Burgo, dentro do área de formación e emprego de Culleredo, e comentábamos, e volvemos a dicilo na entrevista, que o luns remata o plazo para poderse inscribir nas probas de avaliación en competencias clave, nas probas libres, que permiten acceder ás formacións dos certificados de niveis 2 e 3 de cualificación profesional. E antes decía a Carmen que en breve, cando o Concello saque a convocatoria deses cursos de apoio para poder prepararse para estas probas, pois nos van a solicitar a nosa colaboración e nos que estamos interesados porque evidentemente o tema de formación e emprego é importante. E no Servizo Municipal de Formación e Emprego non só facedes estas cousas das que estamos a falar, non, senón que imagino que todos os servizos van orientados a que as persoas melloren, a que as persoas que teñen problemas para incluírse no mercado laboral superen eses problemas, non? Por suposto, nos traballamos para o emprego, con todo o que conleva antes de chegar a inserción laboral ou ao emprego, temos orientación, traballamos temas de inserción, con colectivos con todas as circunstancias, por decir de alguna forma, traballamos tamén o asesoramento, sempre a nosa meta é conseguir o emprego, a inserción laboral, e evidentemente con entrevistas individualizadas cando son necesarias, cando o usuario as demanda, dando información tanto da formación que podemos ternos aquí en Culleredo como outra formación de que o mellor Culleredo non dispón, para que sepan onde poden asistir, todo que leve e conleve hacia o emprego dentro dos cauces oficiais, pois nós aquí estamos para iso. E como ten que facer unha persoa para poderse informar, para dar ese paso, porque imagino que moitas van acudindo a vos pedindo axuda, non? Cal é o camiño que deben de seguir? Bueno, hai quen ven presencialmente porque coñece onde estamos e entón pode acudir aquí e na propia recepción, cando entran, xa les pregunta cal é o motivo da súa visita e que é o que necesitan, e, bueno, eles así, comentan e xa despois redirixe aos técnicos que corresponden. E tamén chamando o teléfono que temos aquí, o 981 66 4204, pois da mesma maneira.
Pois a Carmen Arraña, coordinadora de formación do área de formación e emprego de Culleredo, que leva moitos anos pois asesorando precisamente a xente que o necesita en este sentido, pois seguro que están en boas mans, xa o decimos nos, e lle agradecemos moitísimo que hoxe nos acompañara en esta mañá para falar dese plazo aberto para as probas de avaliación en competencias clave. Carmen, moitísimas gracias, esperamos as vosas noticias. Gracias a vos, porque, xa digo, é unha axuda moi boa que vos estedes aí divulgando o que nos dedicamos nós, e para intentar facelo da mellor forma posible que a xente poida encontrar un emprego, claro que sí. Moitas grazas a ti, Fran. Un saúdo, bo día. Igualmente, un abrazo, hasta logo.